Porque hai lobos aí. Había unha vez un vello melón que estaba a ver a televisión. Gol! Por fin marcou o Madrid! Sí! Luís, ponte a fregar. E logo, se sempre o fas ti. Por eso, xe toca a ti. Vai indo tú que cando acabes xa che subo. Este pensa que lle vou facer media hora despois. Xa acabou, vou esperar un pouco que esta non se entera. Luís, ponte a fregar na cazá. Espera, muller! Non espero nada, ponte a fregar. Vale, xa vou. Aparecen os seus sobrinhos alemáns e a súa filla Zoilinha. Ese son o ladrón que está aquí atrás. Onde foi liño, vas cumprir? Sí, papá. A vos que tal por vai un sollo por alemán? Imos tirando, tío Luisete. Pois sí, que faz? Eu ando a fregar que a tola da vos aquí a mi Porque eres mi para